Escenoset atópase no polígono Novo Milladoiro. Esta empresa naceu hai 20 anos co fin de cubrir unha necesidade no mercado daquel momento. Escenoset nace como unha necesidade que detectamos no propio mercado, que non hai unha empresa dedicada aos espacios efímeros, o sea, a escenografía, a espacios televisivos, porque todo o que temos que recurrir é a empresas de carpintería, pero que se centran un pouco na material. Entonces, a partir de aí, pois nos juntamos uns amigos e decidimos crear Escenoset, como o seu nome indica, esceno de escenografía e set de espacio televisivo. O deseño é un dos piares de Escenoset, unha empresa que se preocupa polos seus clientes. En canto reciben o encargo, comezan a traballar sempre cunha conexión directa con eles. Porque temos un taller con un equipo técnico fabuloso que somos capaces de facer a cousa máis moderna ao diseño clásico imitando calquer tipo de material como pedra, mármol. Aí nese aspecto podemos facer o que queiramos. O que queiramos nós e o que queira o cliente. Unha das grandes vantaxes de Escenoset é que sempre lle busca as solucións ao seu cliente. Bueno, pois unha das grandes vantaxes de Escenoset, aparte do diseño, é que xoga a noso favor o feito de facer escenografías, cine, televisión, que nos dá unha capacidade para resolver cualquier problema que nos surja nun momento determinado. Así como un diseño referente a cualquier tipo de historia, de problema, algo que sea moi específico, que realmente nos nosos talleres e ca xente que temos no taller é capaz de resolver. O deseño de Escenoset tamén o podemos apreciar nos sets e platós televisivos que realizan, un espazo onde a parte artística cobra un papel protagonista. O primeiro que facemos é, claro, falar ca persona, digamos, que vai facer o programa, non? Que nos fale un pouco de exactamente que tipo de cousa quere, que ambiente leva, non? A partir disso nos facemos unha oferta, non? E facemos a oferta, intentamos que sea o máis agradable posible, que sea creativo e ao mesmo tempo, non? Que sea ameno. E xa partindo disso, os diseños, unha vez aprobados, xa directamente xa pasa, non? A un diseño técnico máis concreto para entregar aos talleres e xa empezar, non? O que é a escenografía ou E a pintura, aínda que non sexa o máis importante de todo o proceso, é o último paso, é a parte máis visible, unha parte que hai que coidar con moito mimo. Home, o proceso final entón é o que máis se ve, o sea, non é que sexa o máis importante porque a estrutura tamén é moi importante, pero bueno, é o que se ve como resultado final. E con todo isto, ademais, dende Escenoset, teñen moi presente o cuidado do medio ambiente en todos os seus proxectos. Sí, para o noso medio ambiente, ten, debido a que traballamos con pinturas disolventes, contaminantes, intentamos ser o máis responsables posible co medio ambiente. Temos unha certificación en medio ambiente, onde todo o residuo temos nos seus contenedores preparados para cada residuo, para despois a posterior eliminación. Se queren contar cunha decoración propia e moderna, Escenoset é a súa empresa. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know